Poñerlle nome aos lugares que habitamos é un dos xeitos máis amables que temos os humanos de relacionarnos co territorio. Neste episodio, imos coñecer a un grupo de mozos e mozas que xunto con algúns dos seus profesores quixeron coñecer mellor a súa contorna a través da toponimia, ao mesmo tempo descubrir algunha historia do pasado que aínda resoa no presente. Benvidos a este anaco do mundo chamado O Milladoiro. Estamos no IES do Milladoiro, no concello de Ames. Aquí, profesorado e alumnado levaron a cabo un proxecto exemplar de toponimia que os fixo gañadores do premio Antón Fraguas. Para coñecelo, só hai que facer unha cousa: volver ao instituto. Imos aló. Ai, que recordo! Sei que aquí onde se coce todo neste instituto é no equipo de dinamización da lingua galega. Rapaces, o equipo de dinamización, onde está? Aí, ao lado da radio. Por aí? Pois, imos. Benvidas e benvidos ao último episodio do noso programa de toponimia deste curso. Somos Claudia e Ángela, acompañados na parte técnica por Eric e Gael. Comezaremos, como sempre, lembrándovos que a toponimia é o conxunto de nomes propios dos lugares que hai que respetar e conservar, porque teñen moitos séculos de existencia e son parte moi importante do noso patrimonio, xa que nos din de onde vimos. Como é o último día, non vos imos dar explicación sobre ningún nome máis de Ames seguindo a Xosé Ramón López Boullón. Xa vos gravamos aquí na radio un lote de episodios dos que falamos destes topónimos e doutros máis. Hoxe queremos falarvos doutras cuestións. Lembrades a exposición que montamos con toda a investigación do proxecto Son da Oralidade que estivemos no Museo do Pobo Galego? Pois dende o pasado venres podedes velas na Casa da Cultura, aquí no Milladoiro. Nós tivemos a sorte de ir visitar a exposición o 10 de xaneiro, encantounos, así que, se non vos cadrou de ir ao Museo do Pobo, esta é a vosa oportunidade. E ali, co voso móvil poderedes escanear os códigos QR e teredes a oportunidade de escoitar a información adicional que gravamos aquí para as audioguías que contén a exposición. Mesmo podedes escoitarnos tamén falando dos petróglifos e onde se sitúan as máis importantes de toda Galicia. Neste noso pequeno cuarto da radio leváronse a cabo todas as gravacións dos temas que falamos. Certo, Ángela. Aquí fixéronse as gravacións, pero a nosa audiencia ten que saber que no equipo da dinamización da lingua galega participamos alumnado dende primeiro da ESO ata segundo de bacharelato, e entre todos axudamos a desenvolver este proxecto, collendo algo de horario lectivo, pero moitos e moitos dos nosos recreos. Antes de pasar ao seguinte tema, animámosvos tanto a ir a ver a exposición como a participar neste tipo de actividades que organiza o equipo. É voluntario, pero unha vez que estás dentro do equipo, tes que traballar e colaborar cos demais. Que ben! E levades moito tempo facendo radio aquí, facendo isto? Pois, cando nos chegamos de primeiro da ESO, este proxecto xa estaba en marcha dende fai anos. Dende había... Si, de feito, nós apuntámonos, pois, cando entramos no instituto, que vimos aí unha moría de xente na biblioteca alrededor dunha mesa cos profesores explicando algo, nós dixemos, ai, pois que hai ali? E fomos a apuntarnos. É o máis importante, queredes continuar? Si. Canto vos lo agradezo, porque toda a axuda que sexa para continuar coa toponimia, para min é ben recibida. Grazas, equipo. Grazas. Estamos con Paola e Andrea, que son alumnas do instituto, e teñen un xogo moi interesante sobre a toponimia. A ver, contadme. Pois este xogo moi sinxelo. Temos aquí unha caixa con unhas tarxetiñas que conteñen o significado de todos os concellos de Galicia. Non, de todos non, de todos. De todos. Están divididos por provincias, para facerlo máis fácil. Vale. Entón, que hai que facer? Si, ti dis a provincia que queiras e xogamos unha tarxeta con unha descripción e ti tes que adivinhala. Vale, podes chamar? Si. Veña, pois vou escoller Pontevedra, por exemplo. A primeira... Pois mira, procede do latín vicus co significado de pequena agrupación de vivendas situadas en fila a carón dunha vía pública. Para non vai arriscar, veña. Por de vicus creo que pode ser
Moi ben, noraboa. A ver, era sinxela, Sí. Pero este é o xogo da toponimia. Estamos con Manolo e Valentina, que son profesores de música e de galego e portugués, que son responsables dun proxecto moi bonito, non é así, Manolo? Pois sí, un proxecto que era bonito e necesario, era unha idea de traballar de onde vimos, como dicía Sinistro Total, non? Somos e para onde imos. Bueno, chamase a sonoralidade e, bueno, e a miña compañera Tina, que foi unha das cabezas pensantes, pois xa vos vai contar un poquinho máis de que vai. Pois contanos, Valentina, a ver, como nace o proxecto, en que consiste? Ben, comezou no curso da 19-20, empezou realmente sendo un proxecto só de toponimia, que despois continuou, como di Manolo, con outras dúas partes. Escollemos a toponimia nun sitio como a Milladoiro, onde ninguén é daqui, ninguén é daqui, pero o alumnado sí que xa é daqui, que xa nasceu aquí, a inmensa maioría, ainda que temos moito alumnado de fora, pero para que se ligase co territorio, para que coñecese o territorio e se identificase pois, coa terra na que está fora. Foi un proxecto coordinado desde o equipo de dinamización da lingua galega, era un proxecto interdisciplinar, entre que se implicou non só o profesorado que estábamos no equipo, senón profesorado de outras disciplinas que podían traballar nas aulas alrededor desta cuestión. E houve traballo de campo? Sí, houve traballo de campo, claro, houve que sair á rúa, houve traballo dentro das aulas, houve entrevistas, houve moita cousa, sí. Que interesante, que interesante. Non sei se, porque estou vendo por aquí que... E despois, bueno, ese ano cortouse ca pandemia, non? No 19-20 empezamos aí, pero xusto en marzo pecháronnos, entón daquela tivemos que arrancar o ano seguinte e xa o que era o proxecto inicial de toponimia xa metemos dentro de un proxecto, do proxecto este máis amplo que é o Sonoralidade, que xa conta agora, pode contar aí Manolo como... Contanos. Pois, como dicía antes, son tres pés, é dicir, a oralidade é a base da investigación, a rapazada, ese empoderamento que dicía Tina de saber de onde és e, sobre todo, dignificar o lugar de onde procedes. Tiña para nós tres liñas de investigación moi claras. Por un lado, os petróglifos, que é o máis antigo que temos aquí, que son da pedra, esa marca creativa, digamos, do ser humano que deixa unha pegada profunda nas nosas orixes, da pedra á palabra, non? É dicir, da pedra á palabra chegamos polo medio ras, a toponimia, porque de calquer lugar que ven un nome hai unha historia, e esas historias ti já sabes que ten moita profundidade, como a mesma pedra, non? Entón, é moitos anos. É moitos anos. Entón, digamos, ese traballo, como dicía Tina, que é unha aprendizaxe significativa co alumnado, levounos a aprender nós tamén como docentes de como este centro no que estamos, o Milladoiro, ten moitísimas historias que contar, sobre todo a nivel emocional, non? Que é como se aprende. E iso levounos despois a chamar a algúns amigos tamén, como facedes vos con Vicente Feijóo, necesitamos axuda. Sabemos do que nos fala, sabemos do que nos fala. E chamamos a Vila de Cruz. Por que facemos algo xuntas e facemos un proxecto común a través destas tres liñas de investigación? E ese foi, e presentamos o proxecto ao Antonio Fragos, que é un certame moi importante a nivel galego, que é bianual, no que se presentan moitísimos centros de toda Galiza, e tivemos a sorte de que nos recoñeceran como primeiro premio, sí, o premio máis importante deste certame, que para min é impresionante, que é rapazada, sexa quen de ter a súa propia exposición nun museo, que é o Museo do Pobo Galego, non? Entón, foi, digamos, que así o culme, o peche de ouro para toda esta aprendizaxe que significou moito para nós como docentes e agardo que para o alumnado tamén. A min, o que máis me gustaba no cole, no instituto, era sair de excursión, así que eu quero que me levedes fora a ver algo, non? Bueno, nos levámoste, pero a unha saída didáctica, nos excursións non facemos saídas didácticas, vale? Excursión, saída didáctica... Non che o mesmo, non che o mesmo. Pois saída didáctica, veña. Mateo, estamos na parte de atrás do Instituto do Milladoiro. Que é isto? A rúa do Milladoiro. Pero por qué? Porque antigamente había muiño. Pero non hai muiño. Agora xa non. E agora que hai? Agora hai unha estrada con coche. Como que con coches? Veñen coches. Vamos. Hola, Yao. Que tal? Como estás? Bien. A ver, onde estamos? Estamos ao lado da vila de Paramoinho. Onde está? Ali. Ali. Por que se chama Paramoinho? Iso é importante. A vila de Paramoinho venlle de dous palabras, moinho e para. Sí. Moinho, como todos sabemos, é un moinho tradicional, e para, con o que pensábamos que era parar,
ven da palabra petra, do latín, que tradúcese ao galego pedra. Pero petra tamén pode ser traducir a para ou pera. O que para muiño significa pedra do muiño. Por lo que pensamos que había unha pedra do muiño ou un muiño completo nesa vila anteriormente. Xa, debía haber un muño importante, digamos. Vale, que interesante. A ver, rapazas, contádeme, onde estamos? Estamos na Rúa das Agriñas, que dá conta da orixe rural do Milladoiro e de como cambiou ao longo dos anos. Estudamos neste proxecto en algunhas asignaturas como pode ser Xeografía e Historia e Lingua Galega. Neste proxecto participa alumnado do equipo de Dinamización Lingüística, pero tamén de algunhas clases nalgunhas asignaturas, como pode ser en Matemáticas, que estiveron a investigar o rueiro do Milladoiro e incluso algúns grupos estiveron a facer un metro minuto falando sobre as distintas rúas. E tamén estivemos investigando os topónimos do Camiño de Fisterra que pasa por Ames, porque estivemos a estudar algúns espazos do concello, ademais do Milladoiro, e a súa parroquia que é Santa María de Villoído. Tamén estivemos en Bertamiráns, estivemos averiguando o significado destes topónimos do propio Bertamiráns, a Condomiña, das Punxeiras, e tamén Ortoño e mesmo Río Sar, porque aprendemos que este é un curioso nome prerromano. Tamén están os topónimos como pode ser o Mar de Ovellas, no Camiño de Fisterra, que tamén os traballamos nas clases como por exemplo de literatura galega. Boa, sabedes de todo. Contame, Gael, cara onde me estás levando? Pois mira, estou te levando cara a Rúa da Codeseira, que, como o seu propio nome indica, é un lugar onde había codesos. Vale, pero haberá moita xente que diga, que son os codesos? Pois mira, os codesos son un tipo de planta que se encontra en Galicia. Vale, moi ben. Que ten de particular esta zona? A ver, como Pois coñeceste? está parte humanizada e parte natural. Nós fixemos un proxecto de toponimia, que parte dese proxecto estaba centrado en Campo de Santiago, pois, bueno, como por aquí pasa o camiño portugués, centrámonos en falar en algúns microtopónimos, como por exemplo a Devesa, o Cumariño, o Cotón, os Pegos. Cantos saben estes rapaces? Boas, Vicente, que tal? Mira, estou no IES do Milladoiro, que a verdade é que fixeron un traballo de recuperación da toponimia espectacular, e dixeronme que ti tiñas moito que ver, sobre todo, na recuperación do artigo do instituto. Ola, Fran, pois mira, tampouco tiven tanto que ver. Era unha cuestión de xustiza que o nome do instituto recuperara o artigo que ten o topónimo oficial, non? Ten que ser Instituto do Milladoiro, tal e como reclamou pois, os profesores do equipo de dinamización lingüística dese instituto. E o topónimo oficial con artigo, así aparece na documentación histórica, así usou sempre a xente na oralidade, así que nada, ten que levar ese artigo, o Milladoiro. E o do topónimo, o Milladoiro, de onde ven? O Milladoiro é un topónimo claramente xacobeo, nacido do culto ao apóstolo Santiago a partir da inventio do seu sepulcro no século IX. Pensa que, ademais, o sitio onde estás, polo sitio onde estás, pasa o camiño portugués. Milladoiro e Milladoiro son topónimos comuns por toda Galicia, situados a carón das distintas rutas xacobeas que atravesan a nosa comunidade, non? Un milladoiro non é máis nin menos que un montículo de pedras depositadas, son pedras testemunhais depositadas polos peregrinos ao longo das rutas xacobeas. Este ritual é idéntico aos que practicaban os povos celtas cando botaban pedras pequenas nas encrucilladas de camiños para espantar os malos espíritus. No estudo que fixo Xosé Ramón López Boullón deste topónimo na toponimia de Ames, chegou á conclusión de que ten moito que ver co chamado Xiro da Rocha, unha das antigas xurisdicións territoriais da Igrexa de Santiago que se demarcaban con miliarios romanos chantados en cada unha das vías de entrada a Compostela. Por iso, desde o punto de vista etimolóxico, considérase que este topónimo está emparentado pois, con un substantivo da familia de miliario e de milla, en latín sería miliatorium. Posiblemente esa entidade de poboación nacese
pois coa creación dun milladoiro arredor dese miliario orixinal formado por pedriñas que traían os peregrinos que viñan polo camiño portugués a Compostela. Un milladoiro de pedras que ademais non debía estar moi lonxe de onde posteriormente se erixiu a Capela da Madalena, unha santa, por certo, con moita devoción xacobea e, bueno, caracterizada pola súa hospitalidade. Ben, Vicente, pois nada, como sempre, moitas grazas e vémonos na próxima, veña. Un prazer, Fran, ata a próxima. Vemos unha vez máis como a toponimia axuda a entender o presente e o pasado dun lugar, comprendelo e identificarnos con el. Comprobade vos mesmos. A toponimia agarda por vos.